grabando, estoy grabando. Lembro cando era pequeno, vía debuxos na tele, non? Como moita outra xente. Que, bueno, había estes canais de pago que facían unha cousa para promocionarse, que era durante unha fin de semana concreta ou un día, un sábado, etc., como que se puñan en aberto para que calquera os pudiese ver e entón pois facer de gancho, non? Para que contratases o servizo. E eu lembro que miña nai collía ese día, metía un VHS na grabadora, tíamos grabadora, e grababa todo o que podía deses debuxos no VHS. Entón, eu lembro de ter pois 3 ou 4 VHS de debuxos que pois de canais de pago que normalmente non tiña, pois que me quedaran grabados. Entón, claro, é o típico cando eres un pequeno que tes pois os VHS que tes, non é como agora que tes Netflix e tes 40.000 series, non? Entón lembro de ver eses VHS de forma compulsiva e sabía os capítulos que había de memoria e os diálogos e tal.